vai oíndo e cando oias vai cantando. Bo día, compañeiras brusas. Fala vos Ofelia Beiro dende un lugar sin marse. Aquí comeza unha aventura. Longa vida este soño compartido por mulleres galegas. Dende Galicia, para todas as mulleres que escoitan, teremos información, entrevistas, música e moito máis. Benvidas ao Aquelarre. Hoxe, día 8 de marzo, dende a Plataforma do Feminismo Radical de Galicia, iniciamos un novo proxecto. Un podcast feminista no que pretendemos abordar moitísimos temas de interés, especialmente para as mulleres. E que comezamos tal día como hoxe, facendo un programa adicado ás mulleres traballadoras que son todas. Reciban un xornal ou non, e que de paso sirva de presentación da propia plataforma. Para iso conto coa colaboración de Karina Castelao, que me vai axudar na miña labor. Que tal, Karina? Hola, hola Ofelia, que tal? Bueno, hola, eu ben, e ti, como estás? Pois moi ben, tamén nerviosa por ser o primeiro programa. Pois sí, eu tamén o estou. E tamén contamos con dúas convidadas especiais que nos van a falar da propia plataforma e do que representan o feminismo galego, como son Concha García, que en diante chamaremos Tuxa. Hola Ofelia, que tal? Karina, Hola, Tuxa. como estades? Ben. Tuxa, profesionalmente, está vinculada ao mundo da xestión do transporte e a logística. Foi concelleira de mobilidade no Concello de Teo e é presidenta da Plataforma do Feminismo Radical de Galicia. E tamén estamos con Nuria Moar do Pico. Hola, Nuria. Hola, Como che que vai? tal? Moi ben. Ben. Ela é deseñadora gráfica e fai un tempo asociouse á Plataforma do Feminismo Radical de Galicia. Cando esta levaba xa máis dun ano funcionando. Non sei, Karina, se ti queres preguntar algo. Sí, gostaríame preguntarlle, bueno, antes de nada saudar as dúas convidadas, bueno, hola Tuxa, hola Nuria, que tal? Hola. A ver, eu quería preguntarvos unha cousa. En que momento puxestes os lentes morados? Bueno, para quen non o saiba, dende o feminismo chamamos os lentes morados o xeito cando vese a vida fora do patriarcado. É dicir, poñer os lentes morados e empezar a ver o machismo en todo o que antes non se vía. A ver, Tuxa, por exemplo, ti, cando puxestes os teus lentes morados? Bueno, a miña opinión é que as mulleres nacemos con lentes morados. O que pasa é que a graduación vai aumentando segundo medramos. Entón, creo que nacemos sendo conscientes, ou ao pouco de nacer somos conscientes da posición que se espera de nós ou da posición que temos na sociedade. Empezamos primeiro vendo no colexio, nese espazo de lecer, nos patios, que ocupamos o 10% do espacio, mentres os rapaces ocupan o 90% co seu fútbol, e aí xa empeza a percepción de que temos unha desvantaxe importante. Despois, cando estes rapaces medran, vemos que nas reunións familiares, mentres a sobremesa é un espazo de homes para o debate, para o lecer, para compartir, as mulleres están afanadas, recollendo, limpando. É dicir, que desde moi pequenas xa somos conscientes de que vivimos unha desvantaxe importante. O que pasa é que ao longo da vida vai medrando o pensamento crítico e ímonos facendo preguntas. Bueno, e isto por que pasa? E isto non pode ser distinto. E a quen lle interesa que isto se manteña? E que hai que facer para mudar isto? Entón, aí empeza o cuestionamento sobre os roles sociais e sobre o papel que se nos reserva. E, bueno, entón, imos collendo, eu creo que vamos collendo dioptrías nas gafas moradas segundo imos perdendo vista na vida real. Así que isto é un pouco o que me pasa a min. Nuria, a ver, ti, por exemplo, cando puxestes os teus lentes morados, tamén pasoute como a Tuxa, dende nena? Sí, a ver, foi algo progresivo. Eu empezar a replantarme as cousas ben, informándome ben sobre o feminismo, foi aos 24, 25 anos, entón tardei bastante. Pero sí que me lembro de que sempre me ten chirriado algo, pois algún comentario na clase de que as chicas vos gusta máis ir de compras que os chicos. Eu dicía, pero por que?
Ou despois tamén en bacharelato, cando estudamos filosofía, sí que me chamou a atención cando estudamos a John Stuart Mill, pero quedaba aí, non sei por qué, ata os 20 e pico non empecé a graduar ben as gafas. Haberá mulleres que nos escoitan que aínda pensan que non son feministas nin machistas, e outras mulleres aínda terán dúbidas para posicionarse, non? Como definiríades vos feminismo? Aínda que sexa unha pregunta moi repetida, por que feminismo non é o contrario do machismo? Vale, pois vou eu. A ver, eu como definición básica do que é feminismo diría que é un movimento político que busca a liberación da muller da opresión patriarcal e a eliminación da misoxinia. Bueno, como sabemos todas. Pero penso que nos queiran facer dubidar con concebir o feminismo como un sistema oposto ao machismo é unha trampa máis do sistema, non? Porque está nos costando séculos que as propias mulleres sexamos conscientes que somos igual de válidas e capaces que os homes e aínda non o conseguimos, como para pensar que o feminismo é algo perigoso do que fai falta defenderse porque agora imos empezar a escravizar os homes. Non, algo así, quererán dicir. Entón, pareceme algo absurdo, porque ademais en canto prestas atención a como funcionan todas as dinámicas, non? Nas sociedades, e como sempre están baseadas nunha xerarquía sexual moi arraigada, realmente é absurdo considerar que pode existir un movimento real e ameazante que pudese dar a volta e ir contra os homes. Porque para min é como imaginar que o que queremos é andarnos tranquilas pola rúa mentras eles anden con medo, non? Ou que desexemos ter a posibilidade de poder explotalos sexualmente. Non, creo que non ten ningún sentido facer esa analoxía. Tusa, ti queres decir algo? Bueno, eu realmente secundo, concordo o que dixo a compañeira Nuria, é absolutamente así, é dicir que o feminismo efectivamente é un movimento de liberación da muller, de liberación das súas opresións. Por tanto, eu non concibo un feminismo que non vaya dirixido a remexer os obstáculos, é dicir, non a validalos, non a blanquealos, non a xilos de libre elección, de empoderamento. Eso é unha especie de barniz que se lle dan as opresións e eso para min non é feminismo. O feminismo é remexer eses obstáculos ou esas ferramentas que o patriarcado ten precisamente para oprimir as mulleres. Entón, por eso, cando se fala de distintos feminismos na miña cabeza, eu non consigo que haxa máis dun feminismo, porque ese é o objetivo do feminismo, liberar a muller. E incluso, eu diría che máis, e o mellor exténdome moito, pero esas persoas moitas persoas que se din progresistas e que defenden determinadas teses que van contra a propia xenda feminista, falan dun feminismo de coidar. Vamos a ver, vamos a ver, o feminismo é un espazo de loita, de reivindicación, non de coidados. Os espazos de coidados son os propios roles, o patriarcado, ese é o espazo de coidado, ese é o espazo que se nos asignou ao nacer, o espazo dos coidados. E o feminismo precisamente pretende remover esa concepción do espazo para as mulleres, ese espazo de coidados. Así que eu creo que é bastante claro que o feminismo non pode validar ese tipo de conductas e de roles. Preguntábasme se o feminismo e o machismo son antagónicos. Bueno, son antagónicos desde o momento en que o feminismo é un movimento de liberación da muller e o machismo é un movimento que pretende a continuación dos roles da muller, dos roles opresivos. É dicir, o machismo que pretende é seguir valéndose deses roles para que a metade da sociedade teña unha calidade de vida baseada na explotación da outra metade. Entón, claro, antagónicos, pero non quere decir que o feminismo persiga os mesmos obxectivos, é dicir, a prevalencia dun sexo por riba do outro, senón, en realidade, están buscando a igualdade entre uns e outros e a corresponsabilidade, así que non ten nada que ver o feminismo e o machismo. Vos sodes a Plataforma Radical de Galicia. En Galicia hai moitísimas mulleres feministas, moitísimas, eu diría que todas. Pero non todas están no feminismo radical. Explicade que significa radical e por que considerades que solo este pode ser o feminismo. Porque apoiades ou loitades polos fins que promove o RADFEM. Pois eu diría que o feminismo radical é a búsqueda por esa xustiza real e profunda para as mulleres. E faría énfase en que
ten claro o seu obxectivo, non? Que antes comentábamos, a liberación da muller e a eliminación da misoxinia, porque, por o que dicía tú xa antes tamén sobre outros feminismos, entre comillas, que eu penso que non se pode poñer como meta algo que ou se queda a medio camiño ou directamente se vexa que beneficia o patriarcado, non? Porque se poñemos o obxectivo aí, evidentemente non onde estamos chegando, non? E respecto a por que apoio os fins que promove o feminismo radical, pois é por esa crenza, non? Esa xustiza real para as mulleres que creo que non ten cabida en ninguna sociedade e menos hoxe en día, non? Porque non podo vivir tranquila dende o momento que te das de conta sabendo que a uns kilómetros hai, por exemplo, mulleres explotadas sexualmente e todo o mundo está pasando por aí como se fose algo normal, algo lóxico. Non, unha vez abres os ollos e gradúas ben os lentes, como dicíamos, non podes deixar de apoialo. Bueno, eu ao respecto do termo radical, feminismo radical, bueno, primeiro definiría que significa radical, porque radical ven de raíz, non de extremismo, ven de raíz, é dicir, que o feminismo radical o que busca é erradicar os problemas dende a raíz, é dicir, comprender a orixe desas problemas. Entón, sí que é certo que hai persoas que defenden un tipo de feminismo diferente. Eu non concibo outra forma de resolver un problema social que ir á raíz. Neste caso, o feminismo radical isto é o que busca. Digamos que dúas posturas diferentes poderían adoptarse fronte a unha problemática, ou ben nesa estructura creada que xa ten eses problemas de orixe, adaptarnos e intentar sacar as mellores posibilidades que ofrece esa estrutura ou modificar a estrutura. En este caso estamos falando de estruturas sociais concibidas por e para o intereso do home. Entón, claro, hai un tipo de feminismo, ese feminismo liberal, que o que pretende é, valéndose desas estruturas, deses valores patriarcais, conseguir espazos para as mulleres, é dicir, por exemplo, escalar profesionalmente, pero escalar profesionalmente nunha estrutura concibida para as necesidades dos homes. Entón, por exemplo, unha muller que queira chegar a un posto prevalente nunha empresa ten que facer moitísimas renuncias persoais se quere conciliar con outras facetas da súa vida. Eso, evidentemente, é unha estructura concibida por homes. O feminismo radical o que plantexa é necesario cambiar o sistema para que o sistema tamén responda ás necesidades, aos dereitos e aos desexos das mulleres. Esa é a diferencia entre o feminismo liberal e o feminismo radical. E, bueno, pois evidentemente moita xente pensa, ui, radical, estas van rompendo escaparates. Non, radical é porque realmente queremos abordar os problemas dende a raíz. E, por exemplo, posturas que defenden o que dicía antes, o branqueamento de determinadas formas de opresión da muller, esas son liberais, evidentemente nós non concordamos con esas posturas porque non están remexendo as estructuras, senón que as están dándolle un barniz, están branqueando, pero mantendo esas mesmas, bueno, esa estrutura patriarcal de dereitos, de desexos, baseado nas expectativas dos homes e non das mulleres. Pois, Karina... Sí, eu quería preguntarlle a Tuxa en referencia á plataforma. A ver, como se creou a plataforma? Cal foi o camiño que seguiron as mulleres, bueno, dende antes deste ano que xa fixo a plataforma, sobre todo eso, se foi un traballo moi difícil ou que problemas se atoparon polo camiño? Bueno, a plataforma recolle distintas realidades. Hai unha boa proporción das mulleres que integran a plataforma desde a súa orixe, que viñan xa dun activismo feminista noutras agrupacións, noutras plataformas, pero viñan desencantadas polo cambio de discurso neses espazos que antes eran feministas, o feminismo, é dicir, sen apelidos, era o feminismo que defendía a xenda feminista, pois nos últimos tempos está vivindo ese fenómeno que Amelia Valcárcel tilda como o entrismo, é dicir que, bueno, pois entraron persoas que non forman parte do suxeito político do feminismo, ou ben que defenden unha axenda correspondente a outro tipo de colectivos e que de algún xeito viñan a transformar o discurso, as prioridades e a propia axenda feminista, poñendo ao servizo, novamente, ao servizo de outro tipo de necesidades e de causas o que era o espazo de reivindicación da muller, é dicir, un espazo de
que busca a liberdade, a liberación da muller e que busca remexer ese tipo de obstáculos que a oprimen, pois de repente é como se cambiaran esas prioridades e incluso algunhas das prioridades que se querían incluir nestas axendas ou que se están incluindo non é que non concorden coa axenda feminista, senón que son radicalmente contrarias, é dicir, que son bueno, prexudiciais para a propia axenda feminista. Entón, estas mulleres realmente estaban un pouco orfas dun espazo propio no que poder seguir traballando, seguir tendo este activismo e seguir loitando, bueno, por esa axenda feminista. Así que todas estas mulleres agrupámonos nunha plataforma e, ademais, no propio nome, pois xa queda ben definido o noso posicionamento ideolóxico para que non haxa ningún tipo de dúbida ao respecto. Por iso é a plataforma do feminismo radical. Galicia, e así empezou, pero tamén outras mulleres sin activismo previo foron achegándose a este espazo, bueno, pois porque sentiron esas, bueno, graduaron as gafas, entón de repente ao graduar as gafas empezaron a ver cousas un pouco preocupantes, unha deriva moi neoliberal das teses antes feministas baseadas evidentemente no materialismo e agora de repente este esencialismo que se está donando dos espazos, entón empezaron a ver con preocupación esta situación e entón empezaron a chegarse á plataforma e agora mesmo, pois, bueno, xa estamos cerca das 450 mulleres coas gafas graduadas dentro deste espazo, así que, bueno, pois este é un pouco a necesidade e o traxecto que levamos percorrido. Entonces, a ver, perdade, os obxectivos da plataforma, cales serían? A necesidade da creación da plataforma, cal foi? Bueno, a necesidade foi, primeiro, agrupar esa necesidade de transformación, agrupar estas mulleres. E, desde logo, a plataforma naceu, como xa dixen agora, pois, cunha vocación transformadora. Que buscamos? Bueno, primeiro buscamos forzar ese debate que está sendo sustraído, porque de algún xeito está sendo cancelada a disidencia, a discrepancia, non hai uns espazos nos que realmente podamos trasladar o noso discurso e confrontalo con outros discursos, non existe nada disto, así que estamos reclamando e forzando ese debate. Onde? En todos os espazos. De feito, estamos interpelando directamente a xentes sociais, a formacións políticas, estamos intentando trasladar e divulgar tamén, porque eu persoalmente considero que existe moita inercia desinformada dentro do feminismo. Entón, é necesario trasladar o discurso, sobre todo porque o noso discurso é racional e está basado nos datos, no empirismo, non nunha emocionalidade manipulada e tampouco na cancelación. E, de feito, resulta curioso que se nos tilde de intolerantes, cando en realidade nós o único que queremos é aportar información e datos, non? E aqueles que nos tildan de intolerantes son os que non toleran ese debate e non toleran a confrontación dialéctica, é dicir, simplemente confrontar datos. Así que, bueno, non sei se me saí do tema, porque vaiseme un poquinho a cabeza, pero, bueno. A ver, máis que nada, ten que ver un pouco co que che quería preguntar despois. A ver, a parte dos propios problemas de organización da plataforma, a postura da plataforma non é a postura hexemónica, institucional, oficial do feminismo actualmente, bueno, en todo o Estado español. Por que pensas ti que é iso? Vos sufrides así, notades moito o desprecio deste feminismo oficial, por decirlo así dun xeito? Por que aínda, a pesar dese desprezo e desa hostilidade, seguides a tirar do carro contra o vento e marea? Bueno, vamos a ver, eu diría que hai varias posturas. Unha postura é a dos que defenden unhas teses contrarias ou discrepantes das que defendemos desde o feminismo radical, o feminismo abolicionista. Outra é a nosa postura. E logo creo que hai unha enorme masa de persoas ben intencionadas e pouco informadas, que realmente se deixan arrastrar por un discurso baseado en titulares, en emotividade,
bueno, pois en contidos moi manipulados e sobre todo na falta de información. Non creo que sexa casual, é absolutamente interesada esta cancelación do debate e tamén a interesada desinformación da cidadanía, porque se hai un debate, pois probablemente coñeceramos cal é a posición mayoritaria da cidadanía e seguramente sería unha sorpresa para moitos. O que pasa é que para que haxa un posicionamento público ten que haber información. E esa información se está sustraendo. Entón, en canto á propia plataforma, porque creo que me contabas un pouco de si existe algún tipo de agresión directa, que Sí, bueno, eu sí. diría que personalmente, eso podo falar da miña experiencia, os ataques, digamos, son de carácter verbal ou máis ben escrito, e a cancelación e demais, pero sobre todo isto se vive nas redes sociais, porque as redes sociais agora mesmo son o único espazo onde podemos confrontar, porque nos medios de comunicación non temos espazo, tampouco temos espazo nas formacións políticas, na maioría delas, porque realmente ni sequera se nos dá a oportunidade de expoñer as nosas teses, así que o único espazo de debate que nos queda son as redes sociais, así que é aí onde se está producindo a maior parte da confrontación, pero unha confrontación bastante ruda, con bastantes descalificacións, con insultos, con cancelación, e incluso diríache que non só por parte dos usuarios das redes sociais, senón que os propios xestores das redes sociais están tomando parte neste debate, cancelando moitas veces as contas das feministas que tratan de facer divulgación, tildando de odio calquera discrepancia e cancelando calquera intento de exposición dunha tese. Entón, bueno, eu diríache que a maior parte da cancelación ven das redes sociais, incluso con campañas orquestadas contra determinada feminista ou contra determinada postura, incluso aínda hai pouco, cancelouse ou prohibiuse temporalmente un hashtag en Instagram que era o hashtag Razfem. Claro, era algo, e ademais foi cancelado porque se consideraba que promovía o odio. A palabra Razfem, é dicir, feminismo radical, bueno, todo o mundo sabe, é tremendo. En cambio, ao mesmo tempo, podías atopar campañas baixo o hashtag Kill the TERF, que estaban perfectamente operativas porque eso parece que non fomentaba nin o odio nin a disensión. Bueno, pois agora imos facer unha parada escoitando a Pati Castro, portadora da nosa sintonía. Pati Castro é vocalista de grupos metal rock e heavy en galego, promotora e creadora do proxecto Mulleres Galegas Cañeras, que busca dar a coñecer a mulleres músicas e crear referentes para as demais. É locutora e produtora de contidos en galego, ten o seu propio podcast especializado en música de grupos heavies, rock e metal de Galiza, Galiza Metálica. A parte diso, ten un proxecto propio musical, Raíñas, un proxecto en acústico co seu compañeiro, o guitarrista Mir, no que fai versións de mulleres ou cancións interpretadas por mulleres de todos os estilos musicais. Neste tema, que é a sintonía do noso programa, fan a interpretación dun poema de Xela Arias, poetisa nada en Sarria, coñecida por o seu estilo feminista e inconformista. Escoitemos un anaco de Marcho, que teño que marchar. de casas que non vin ou non están, que abandonei ou deixei xa empregadas ao meu desprecio. E
logo de ouvir un pouco de música galega de calidade, podemos seguir falando coas nosas convidadas. Nuria, que che fixo querer formar parte da plataforma e implicarte no movemento feminista a este nivel? Sí, pois o que me fixo implicarme foi darme conta de que non quero vivir nun mundo que normalice a violencia e a explotación constante ás mulleres como se fose algo inevitable ou inherente da propia sociedade, non de vivir en sociedade. Que, ademais, o problema últimamente que máis me preocupa e que máis vexo é que a maioría da xente esa violencia non constante a que falo cara as mulleres non a ve, non a percibe, non a entende. É o que falaba tú xa antes da importancia da divulgación, non? Que claro, se non a ven, non a podemos combatir. Por eso sí que sinto esta necesidade de participar nun movemento que loite tanto por visibilizar para combatir despois, non? E agora que xa a coñeces e que ves como funciona, e que é o que máis te gusta da plataforma? Pois o que máis me gusta é a rede que crea entre todas as mulleres, as compañeras que participan. E unha vez dentro, o respeto que se respira entre todas as participantes e tamén me chamou a atención a organización, o sea, o ben organizada que está. É moi gratificante formar parte activa dun cambio social que consideras xusto e que é necesario. É importante, sí. Moi importante. Esta pregunta tamén quería facerlle eu a Tuxa. A ver, Tuxa, como membro fundacional da plataforma, que dirías ti que é o máis atractivo da plataforma e que lle dirías ás mulleres para entrar nela, así en plan propaganda? Non sei se vai na liña do que me estás preguntando, atractivo. Isto é un espazo de loita, así que todo atractivo que pode ter a loita, é dicir, bueno, non che vou enganar, hai moitas decepcións, moitos desgustos e moitísimo traballo, pero tamén se recollen algúns froitos, é dicir, traballas moito e recolles moito menos do que traballas, pero a satisfacción que producen eses logros é indescriptible. Por outra banda, estás traballando con mulleres cunhas capacidades, uns talentos e tamén cunha solidaridade increíble, así que todo eso enriqueceche a nivel persoal, amarse do moito que aprendas delas, porque é un espazo de aprendizaxe, desde logo, aparte do moito que aprendas delas, tamén a nivel persoal, tamén a nivel emocional, porque a emoción tamén se aprende, e ás veces aprendes a relacionarte co mundo dun xeito distinto, porque ti foches educada nun tipo de relación emocional co mundo, pero aprendes novas perspectivas rodeado de mulleres, sobre todo de mulleres críticas. E por outra banda, xa che digo, este é un espazo de loita, así que desgustos tamén hai moitos, pero moitísimos. Non sei se isto é como para vender o espazo, pero si che digo que as satisfaccións compensan todos eses desgustos. Bueno, máis que nada, aquí isto podelo respostar as dúas. O voso entorno, o que estás a falar agora, o voso entorno, como vive esta militancia? Por exemplo, o teu, Nuria, como vive o teu entorno esta recente militancia activa no feminismo? Pois por agora ben, noto bastante respeto, ademais ainda de persoas que o mellor non comparten ideas ou non entenden, ben. E despois tamén teño a sorte de que teño moitas persoas achegadas que sí que a comparten, como a miña irmá, e despois amigas que me escoitan e pois están de acordo, e sí que sinto hai espazos seguros. Pero tamén é verdade, e creo que é importante dicilo, que non o falo con todo o mundo, que teño claro que hai persoas cos que non paga a pena compartilo, porque se sabes que eso che vai levar a discusións nas que a outra parte xa te está desacreditando dende un primeiro momento, entón non te vai escoitar, creo que non paga a pena, e que é importante saber elixir as batallas. Sí. Algúnha vez senticheste atacada verbalmente por defender as ideas da plataforma e todo, bueno, sobre todo o que apoia o seu manifesto? A ver, en discusións, sí, pero como nos ten pasado a todas, nada especialmente salientable. O que me pasa últimamente
bastante, ainda que non sexa de forma personal, é que en redes sociais, sobre todo, vexo en contas de persoas achegadas, como si que atacan insultan, non, o feminismo radical así en xeral, entón claro, eu colateralmente síntome tamén atacada por iso. É unha cousa que me dá bastante rabia porque me coloca nunha posición de partida na que xa non se me permite expoñer as ideas ou entrar nun debate normal, non, como eso, xa despois se diz, cando me atope en persoa, pois non vou poder, xa me está xulgando. E bueno, esta situación complicada, pero... E presións directamente para deixalo, sufriches algunha, ou sexa, eso no teu entorno? Así máis cercano. Por agora non, pero bueno, sí que é verdade o típico de ai que pesada outra vez con eso, hai que vivir la vida, hai que disfrutar, así un pouco. Pero Hai que quitar os lentes morados, non? Eso é a solución claro, sempre. disfruta un pouco. Pero bueno, eu creo que como a todas, nada así importante. Xa. E ti tú xa, eso, o teu entorno como o leva? Porque ademais, claro, ti és a presidenta e a túa responsabilidade e implicación é, é ao 100%. Bueno, pois mira, a verdade é que o meu entorno máis inmediato, que é a miña familia, teño a sorte, a fortuna de que está moi implicada tamén. Entón, realmente eso, o meu entorno vivo con moitísima implicación. Feito, compartimos os debates, as situacións, e sí que hai, cando hai algún desgusto, viven coa mesma indignación coa que vivo eu, así que nese sentido teño moita sorte. Estou falando tamén, claro, evidentemente do meu núcleo máis cercano, da miña propia familia. Si vou un pouco máis aló, bueno, a verdade é que hai moitos debates que non podo ter con persoas relativamente cercanas porque, bueno, non teñen probablemente ese pensamento crítico que lles permita entender cales son as miñas posicións, así que ás veces para evitar confrontación pues teño que levar o debate a outros espazos. Pero sí que recoñezo que son moi afortunada co meu núcleo máis cercano, coa miña familia, así que bueno, son bastante afortunada. E non sentiches así tamén, ou seja, agresións do parte, eso, de xente próxima a ti por culpa do haber asinado o manifesto e a tentación de decir, bueno, pois o deixo e tal? O abandono sempre é unha idea que planea cando se presentan as decepcións e, bueno, ás veces precisas dar un paso atrás ou un paso a un lado, reflexionar, meditar sobre os obxectivos e, como xa dixen antes, este non é un espazo cómodo, este é un espazo de loita, é un espazo activista e o activismo é duro, porque o activismo implica reclamar determinados cambios sociais e eses cambios sociais ás veces están moi afianzados, así que implica levar moitos desgustos non só polo desgaste que produce ás veces moitísimo traballo, un traballo inxente que non ten unha resposta proporcional ao traballo que fixeche e iso ás veces desgasta, pero despois tamén ás veces prodúcense desencontros persoais porque este tamén é un espazo ideolóxico. Así que, bueno, é certo que ás veces se producen as decepcións e a idea do abandono sempre planea pola túa cabeza, isto é inevitable, pero, bueno, como xa dixen antes, ás veces o mellor que podes facer é dar un paso atrás, pensar, relaxarte, respirar e valorar e ponderar. Así que, bueno, eu coido que non hai ninguén que de cando en cando non reflexione sobre esa posibilidade que é a posibilidade cómoda, claro, a posibilidade do abandono. Que accións ten previstas a plataforma para hoxe, 8 de marzo, Día Internacional da Muller? Sí, a plataforma do feminismo radical de Galicia é unha das 10 agrupacións que se integran dentro do bloque abolicionista que sae hoxe nas rúas coas súas reivindicacións, as reivindicacións da axenda feminista. E xunto con estas agrupacións imos ter presenza en varias cidades galegas. Non somos agrupación convocante das marchas, aínda que si tamén formaremos parte delas e identificarémonos dentro desas marchas coas nosas bandeiras verdes e tamén coas nosas consignas e, por suposto, tamén co noso manifesto.
pero posteriormente a estas marchas temos previstas varias concentracións, esta vez sí convocadas polo bloque abolicionista. En principio temos previstas 4 concentracións, unha en Santiago, na Rúa das Praterías, outra na Coruña, na Praza da Palloza, outra en Lugo, na Horta do Seminario, outra na Rúa Príncipe, e tamén algunhas accións están previstas para por Na parte Rúa de Príncipe, a que te refires? A Vigo? Sí, desculpa, a Rúa Príncipe de Vigo, si, non dixera a cidade. E despois tamén temos prevista algunhas accións por parte de algunha das agrupacións que forman parte do bloque, tamén no Concello de Redondela. As lecturas do manifesto están previstas, claro, están condicionadas polo tempo que duren as marchas, así que está previsto que máis ou menos teñan lugar sobre as 9 da noite, agás na cidade de Lugo, onde están convocadas para as 8 da noite, porque nese caso non haberá unha marcha, así que directamente haberá esta concentración. Pois moitas grazas ás nosas convidadas. Tusa, Nuria, Bueno, moitas Giraldo. grazas a vos, Ofelia e Karina, polo gran traballo que estades facendo. Bueno, nos encantadas de estar aquí, ou polo menos eu estou encantada de estar aquí con vos ata sempre. Gracias a Sí, ti. igualmente. Moitas gracias a vos. Moitas gracias, Chao. Nuria. Gracias. E ata outro momento, Esperemos que a plataforma sexa un referente no feminismo galego e que consiga todos os seus obxectivos, porque o vale. E así rematamos este primeiro aquelarre. Ata aquí o programa de hoxe. Esperamos o primeiro de moitos. Sabemos de onde partimos, pero non onde imos chegar. Despedímonos xa con Pati Castro e o tema Marcho que teño que marchar. Quedémonos vivas e libres. Marchemos por marchar.